propio tempo deparamos o trauma total da realidade, entre outras cousas, a consciencia plena. Ti volves e sorrís como se foses certa, e algún que outro entre innecesario coito. Fun eu creador dun novo argumento, cabana de neno pequeno, percorre xortar como coñecendo a casa. Entre o que foi desidia, desolación, calquera outra forma de regreso, como épica antiga de lumiño ausente, no interior da fábula de medianoite, ansío poder